seres fuxindo da fame, da morte, da violencia, do odio de outros seres, a onde ir a humanidade produce e non serve para nada. Vestiu os nenos, levounos ao colexio e non serve para nada. Ceden os teus ollos para ver a miña máscara, o xogo que xogo para verme desde fora como estranxeira. Son como a ti, unha intrusa. Estranguloume, pero eu deille a correr. Destruíume, pero eu deille... Illas de sal con sargazos de sombras xorden das últimas mareas e tecen tesouros de agua cada noite contra a historia. Elas que saben que o efémero permanece. Vivíamos abandonadas no paraíso terreal. Ás veces, unhas facíamos café a piques de ferver. Outras tirábamos no sofá esperando que... E era asesinada pola súa parella non presentara ninguna denuncia previa. Ten ciúmes logo? A ver, non te preocupes, é normal. Todos os homes son un pouco así. Se te lembras, a Sara desde que botou un mozo tampouco a vemos máis. Ti dedícate a él, que é o que tens que facer. Calla tu cuerpo. Los chicos se fijan cantidad en nuestro cuerpo, así que empieza a currarte el tipazo. Delantera, piernas y trasero total. Como non vou odiarte se camiñas coas tuas pernas? Se falas coa tua boca e as palabras se che medran con dicir. O enfoque de xénero resulta profundamente cuestionador das relacións de poder, da cultura do poder desde o político até o privado. Teño dereito a ser muller, a decidir o que non quero nin preciso, o que me abonda para ser libre. Como vellas que van ao matadeiro, camiñades a ser deslapidadas, enreas, silenciosas e humilladas. Fillos bastardos da matria, tiran pola goma do odio e ven baternos na lingua. Escrava a matria coa lingua enferma e querer usar a... Nin pedra deixaron en onde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas. O raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucharon a vida, fixeron un leito de toxos e silvas.